Bueno, teño o gusto de compartir mesa e mantel, tamén poesía, se cadrase, con tres compañeiros. Creo que a todas e a todos nos apetece sempre este tipo de formación que vai intercalando conferencias con experiencias compartidas de centros que nos dan moitas ideas e nos fan coñecer a xente coa que temos moitas cousas en común, non? Concretamente agora, quen vai comezar é Mercedes Teijeiro, da Escola Oficial de Idiomas de Lugo, por onde andan os rochos e os ratos da Rochoteca e moitas iniciativas en moitas linguas. Ao seu lado está Pilar Berrio, que ven de Ferrol, do IE Sofía Casanova, onde teñen unha actividade frenética nunha biblioteca espacialmente non moi grande, pero especialmente inmensa en vivencias. E ao meu carón teño a Julia Valde, que, inda que non o pareza, está xa disfrutando da súa xubilación, por iso veríades que na información non se decía en que centro estaba, porque actualmente non está en ningún. A quen tiven o prazer de coñecer hai pouco participando nunha experiencia increíble relacionada con clubs de lectura. Sapiencia, bonomía e admiración de experiencias. Esperemos que o disfrutedes e vamos dar así 20 minutos a cada un para que ao final poidades intervir e facer preguntas e aportacións. Vale? Moitas grazas. Ola, bo día a todas e a todos. Non sei se hai moita xente de Escola de Idiomas na sala. Unha persoa ali, bueno, máis das que pensaba eu. Porque cando me chamaron digo, pero se eu estou en Escola de Idiomas, a maior parte da xente é de secundaria. Bueno, espero que podamos compartir algo interesante entre todas e todos, porque non penso que nós fagamos nada diferente ao que estades facendo vos nos vosos centros. O noso club de lectura leva en andamento 6 anos. Cando eu cheguei á escola, penso que era o terceiro ano que estaba en andamento, e non todas as linguas tiñan un club de lectura. Nestes momentos temos 7 clubs de lectura que intentamos interrelacionar de alguna maneira. Bueno, o nome de Ratos de Rochoteca ven porque en Lugo o rocho é unha palabra que está presente na lingua, que en outras partes do país non se emprega para nada, e aí van os ratos, pouquiño a pouco. Cales son as finalidades dos nosos clubs? Bueno, pois, supoño que como os vosos, promover a lectura entre o alumnado para mellorar a competencia lectora. Estes últimos anos intentamos que este presente en todos os documentos do centro, dun xeito máis oficial. Faise referencia no proxecto lector, no proxecto do equipo da biblioteca, no plan anual de lectura, aparece reflectido na PXA. Intentamos tamén, a través dos diferentes clubs, promover as relacións entre o alumnado que está matriculado nas diferentes linguas, e tamén entre o persoal docente de todos os departamentos dos diferentes idiomas. Tamén gustamos moito de animar o alumnado a ler nunha lingua diferente a súa lingua de estudo na escola. Intentamos que todas as obras que seleccionamos teñan traducción ao galego, que non sempre é posible. Favorecer actividades interdepartamentais, e tamén aproveitar as novas tecnoloxías para facer difusión das nosas actividades, e tamén para os encontros con escritores e escritoras que ás veces non é posible traelos ao centro, e aproveitamos agora o Skype. Ben, neste momento temos en andamento
7 clubs. Están representados todas as linguas de estudo, agás italiano, que este ano non houve forma de atopar unha persoa que se fixera cargo. Para o ano, ao mellor, unha alumna está disposta a levar o club. E son 7 porque temos tamén un club de lectura do persoal docente, de profesorado e outro persoal do centro. Os criterios que seguimos para seleccionar as diferentes lecturas dependen un pouquiño do perfil do alumnado que participa en cada club. Ao ser unha escola de idiomas, temos alumnado menor, un alumnado de mediana idade, alumnado que xa está xubilado, entón os intereses e os gustos son totalmente distintos. Entón é un pouco complicado. Temos un sector que leva participando en diferentes clubs varios anos, entón sempre se lles pide facer propostas que se teñen en conta. Outro dos criterios é que a presenza de mulleres escritoras queremos visibilizar a mulleres escritoras, entón que haxa que non haxa un desaxuste como pasaba antes. Dende fai 3 anos, dende a biblioteca tamén impulsamos un PDI, un proxecto documental integrado. Entón, sempre facemos algunha proposta que unhas veces sí que se ten en conta e outras veces non, que algunha das lecturas recomendadas teña que ver coa temática do PDI. O ano pasado foron as viaxes, que aí encaixaba moi ben, e este ano foi alimentación e saúde. Entón, en algún club sí que se tivo en conta e en outros non, porque os clubs son totalmente independentes, aínda que despois están interrelacionados. Entón, aquí vedes os libros que se leron este ano no Club de Lectura de Inglés. Eu son profe de inglés, levei moitos anos ao Club de Lectura Inglés e este ano intentei enganchar a 3 profesoras do departamento que cada unha fíxose cargo de conducir as sesións de cada un dos libros. O primeiro, que sí que ten que ver co PDI deste ano, foi The Rosie Project, e tamén en alemán leron este mismo libro para despois poder ter unha sesión conxunta. A seguinte obra que eliximos foi The Handmaid's Tale, de Margaret Atwood, un pouquiño tamén porque a serie de televisión estaba a ter moito éxito nese momento, e é outro factor que temos en conta, que se hai algún filme, algunha película de referencia baseada na obra ou que a temática coincida, para poder facer unha sesión despois para comparar o libro e o filme. E o último que se leu nos últimos meses foi o do neno do pixama de rayas. Este libro é a 3ª vez que está no Club de Lectura de Inglés e foi unha demanda do alumnado, porque é un libro que non é complexo para ler en lingua inglesa, e entón o alumnado de nivel intermedio pois sempre demanda este libro. Moitas veces xa o leron en galego. E aquí nas sesións deste club participou xente que leu o libro en galego, pero veu as sesións do Club de Lectura en inglés. No departamento de alemán, pois tamén leron o mesmo, das Rosie Project, e que de feito a última sesión foi onte. Tiveron sesión do Club de Lectura despois de facer o exame final, que me parece que foi unha proposta do alumnado, e o primeiro libro que elixiron e foi elixido polo alumnado foi o de Lizzie Doron, Who the Fuck is Kafka, que fala do conflito na Franxa de Gaza e deu pé a debates moi interesantes. Eu
estiven, pero eu de alemán non teño nin idea, entón fun a facer unhas fotos e nada máis, pero deu pé a falar moito. En galego, o Departamento de Galego sempre fai unha proposta de algún libro que teña un roteiro, que se poda facer despois un roteiro co alumnado. Este ano, e tamén a posibilidade de que veña a autora ou o autor ao centro para ter unha sesión co alumnado. O primeiro libro que leron foi o dos nenos da variola de María Solar e por impedimentos de traballo dela non podía chegarse a Lugo, entón organizouse unha sesión vía Skype na biblioteca para comentar a novela. O seguinte foi o dos Fillos do Mar, de Pedro Feijó, que despois aproveitamos para facer con el o roteiro pola cidade de Vigo, e tamén, como estaba en Barcelona, non podía vir a Lugo, organizamos unha sesión tamén vía Skype dende a biblioteca. E outra das suxestións do Departamento de Galego é ler unha traducción, tamén para valorizar o galego como a lingua onde aparecen obras traducidas. E este ano elixiron o de Como ser muller de Caitlin Moran, que foi unha lectura moi controvertida. Ás veces, como decía o noso compañeiro Youssef, que foi quen puxera en andamento os clubs de lectura na Escola de Idiomas de Lugo, e de quen eu aprendín moito, un libro que non gusta de entrada vai a dar despois moito máis pé á hora do debate, que foi un pouquiño o que pasou con esta lectura. Para a secundaria non o recomendo de momento. Despois hai outros clubs que leen unha obra durante todo o ano, organizan sesións por capítulos, e que foi o que se fixo este ano en portugués, chinés e francés. O libro que elixiron este ano no Departamento de Portugués tamén é unha traducción de Barry Hatton, e o alumnado de inglés tivo posibilidade de lelo en versión original en inglés, e foi a primeira vez que o alumnado de inglés asistiu a sesións do Club de Lectura de Portugués, que foi interesante. Tamén está relacionado co PDI e o mesmo que o elixido en francés este ano. Hai que decir algo do Club de Lectura de francés, que temos aquí a Verónica, que foi a que comezou co Club de Lectura de francés na Escola de Idiomas de Lugo. Ten moitísimo éxito, porque cada sesión levan un prato de repostería que teña, si pode ser que teña algo que ver co capítulo en cuestión, e se non, pois xa buscan a excusa para tomar ali un postre, unha sobremesa e ás veces algún brebaxe. Entón, o Club de Lectura de francés ten moitísimo éxito, é dos que máis número de alumnado ten, porque en inglés sí, facemos un té, levamos unhas pastas, unhas galletitas, pero non podemos competir co que fan en francés. E en chinés, que é o segundo ano que se organiza Club de Lectura en chinés, este ano elixiron esta obra, que é a biografía de Puyi, e foi tamén unha suxestión do alumnado. De feito, tiñan elixido outro libro máis, pero é que isto é moi denso e remataron, pero levoulles máis tempo do que pensaba. Teño que aclarar que o alumnado de chinés non lee en chinés este tipo de obras, pola complexidade do idioma, pero tamén o alumnado participante neste club é alumnado multilingüe,
Entón, a maioría leen en inglés, en italiano e en portugués. Entón, dáselles a oportunidade de ler en calquera desas linguas. Este libro en concreto, só había en inglés, e entón, pois, por iso mercamos en inglés. Despois tamén viron a película de Bertolucci. Outro club que está en andamento é o club de lectura do profesorado. Este ano, a verdade, limos moito menos que outros anos, e se vos fixastes, non lemos obras en castelán, porque non hai español para estranxeiros na escola, entón na biblioteca só temos libros nos idiomas que se imparten na escola. Aparte é unha biblioteca pequeniña e por problemas de espazo tampouco podemos crear unha nova sección. Entón este ano no Club de Lectura do Profesorado leuse a Galeano, a Hermann Hesse, o Lobo Estepario e os Cisnes Salvaxes de Jung Chan. Estas propostas fainas o profesorado a principios de curso, cada quen leva unha listaxe e despois vaise decidindo. Quedaron nos 3 pendientes que quedarán para o ano que ven. Neste club sempre incluíamos unha lectura en galego. Este curso non deu tempo, pero un par de recomendacións. O ano pasado, xa non sei se foi o ano pasado, fai 2 anos, o ano pasado, limos Cabalos e Lobos de Fran Pelorenzo, fai 2 anos, non? E fixéramos despois o roteiro tamén con el pola cidade de Vigo, que ainda que era do Club de Lectura do Profesorado, estaba aberto a todo o alumnado do centro. E outro libro que gustou moito e que recomendo foi Seica de Susana Sánchez Arins, que anda por aí, que de feito intentamos lelo antes de que estivera publicado. Bueno, nada, isto é o Skype con María Solar, o Skype con Feijóo, algunhas imaxes do roteiro con Pedro Feijóo, e un roteiro que fixemos este ano sin ler ningunha obra relacionada foi o roteiro de Ferrol Rebelde, un paseo por 100 anos de historia obreira, con Marcos Abalde. Por que? O ano pasado, que foi o centenario das Irmandades da Fala, fixéramos un roteiro con el e o alumnado quedou totalmente enamorado. E dixeron, temos que repetir. Entón, falamos con el e o que tiña preparado era o de Ferrol Rebelde, e entón este ano xa o metimos na programación dos clubs de lectura para voltar. De feito, hai unha parte do roteiro moi ligada ao tema de bibliotecas. Entón, se non o coñecedes, recomendo. Obras deste ano que tamén comparamos con algún tipo de películas, pois o do neno do pixama de rayas, a do último emperador, e en francés non había unha película baseada no libro, pero si unha de unha temática moi parecida, que é a relación dunha cociñeira co presidente da República e que xoga cos placeres do paladar. Non me quería esquecer que, aínda que a presencia da banda deseñada tamén do cómic, o ano pasado, que levaba o Club de Lectura de inglés, estaba tamén no cine a película das sufraxistas. Entón eu enganchei a un sector de lectores e lectoras ávidas, porque a obra non é fácil para ler en versión orixinal,
e limos Sufraxistas de Sally Hitchcock e despois comparamos tamén coa película. E de aí, como lles gustou moito esta autora, pediron, por favor, algo un poquinho máis sinxelo, e limos The Red Virgin, que tamén é un período da historia interesante, e foi outro libro que gustou moito. E fai uns anos aproveitamos tamén os clubs de lectura para ler Persépolis en todas as linguas da escola. Daquela non había chinés, entón leuse Persépolis e despois fixemos unha lectura conxunta en todas as linguas na biblioteca, que foi unha actividade moi bonita. E xa para rematar, este ano no Club de Lectura do Profesorado, en cada unha das sesións pedimos aos participantes e as participantes que leven un poema, e na súa lingua, na lingua que imparten na escola, e que, por favor, que a leven traducida, porque non todo o mundo fala inglés, ni alemán, ni francés. E este ano a sorpresa foi que a profesora de chinés, Pino, que é unha muller moi dinámica e sempre está disposta a participar en todas as actividades do centro, sorprendeu-nos con un poema de un matemático de Chiang Kai, un matemático poeta chinés, e, bueno, o bonito é escoitala a ela lendo en chinés, porque este poema é moi sonoro, pero ela non é galega e agasallounos coa traducción do poema ao galego, e, se me permitides, vou volo a ler. Titúlase O número e a rosa, e é un poema que Chiang Kai adica ao matemático grego Pitágoras. Cadraba que era o mes da ciencia en galego na biblioteca escolar, e por iso ela apareceu con un poema que tiña algo que ver coas matemáticas. O número e a rosa. Pitágoras tocaba música na hipotenusa mentras ideaba o sistema de números racionais. Un labirinto tan transparente como o cuarzo. O seu fogar estaba en Samos, no mar Exeo. De neno, nunca quixo ser mariñeiro, nin foi seducido polas fermosas mozas de Salónica. Os números eran as prezadas rosas do seu corazón. Esas flores carmesí, laranxa, amarelas e branco puro eran as expresións perfectas da súa mente sen parangón, instando a escribir a súa famosa afirmación: todas as cousas son números. Leonardo, en Florencia, consagrouse a este principio ignorando os encantos da xoven e bela Xenebra. Despois, calquera cousiña, podemos comentar de forma informal por aí, ou algunha suxestión ou algunha idea nova. Moitas grazas. Privilexios destas cousas dos clubs de lectura. Un poema a Pitágoras, que o pensaría. No Instituto de Pilar, no Instituto actual de Pilar, que é Sofía Casanova, teñen varios clubs funcionando. Un deles este ano está dedicado á novela histórica. Así que nos contará seguramente como chegan a facer esa selección de títulos. Bos días, moitas grazas, Chelo. Lo primero que quisiera decir es que creo que no hay una única receta, una fórmula mágica para responder a la pregunta de cómo seleccionar lecturas en un club de lectura. O por lo menos yo no la tengo. Pienso que es más sencillo decir lo que no debemos hacer para seleccionar lecturas que lo que sí debemos hacer. Para eso, a mí siempre me ha ayudado recordar una cita de una novela que a mí me marcó profundamente, que es Un árbol crece en Brooklyn. Allí
Nos cuenta una conmovedora historia autobiográfica de una niña, hija de inmigrantes irlandeses, en Nueva York, que es un verdadero canto de amor a la lectura y al afán de saber. Esta niña cuenta cómo entra en la biblioteca municipal y la bibliotecaria ni siquiera le mira a los ojos y le da el primer libro que encuentra. Ella, ante esta falta de atención, decide leer todos los libros de la biblioteca en orden alfabético. E concluye diciendo este párrafo: pero a bibliotecaria tiña outras preocupacións e, ademais, odiaba aos nenos. Yo he intentado, en los casi 20 años que llevo trabajando en bibliotecas escolares, no ser jamás este modelo de bibliotecaria. He tratado de mirar siempre a los ojos de los que se acercan al mostrador y he tratado de esforzarme por darle el libro que a mí me hubiera gustado que me dieran. No sé si lo habré conseguido, pero ese ha sido, desde luego, mi propósito. Porque pienso que puede haber muchas recetas para seleccionar lecturas, pero siempre han de partir de la premisa contraria a la que movía esa bibliotecaria. Siempre han de partir de la frase: la bibliotecaria amaba a los niños. Pienso que nuestra labor más importante, la que va a marcar el futuro de esos alumnos, es la de ser modelos lectores, transmitiendo el placer por la lectura, la de, en aquel proceloso mar de libros, servir de faro, servir de guía, para que su incipiente deseo de leer no acabe naufragando. Dicho esto, ahora puedo contaros mi experiencia, nuestros métodos de selección en el IE Sofía Casanova de Ferrol. Tenemos 3 clubs ahora mismo: el club de manga, el club de adultos y el club juvenil, que es el veterano. Yo voy a hablar de este último, pero no me quiero olvidar de los otros 2 que son igualmente importantes. Bueno, pues yo aterricé en el Instituto Sofía Casanova hace creo que 8 años, y venía de un centro al que quiero muchísimo, que tengo aquí antiguos compañeros, en el que las cosas no eran en absoluto fáciles y lo complicado era encontrar alumnos que quisieran leer. Yo llegué al Sofía, que tenía una biblioteca sin actividades, un puro almacén, un lugar de estudio, pero me encontré que los niños leían muchísimo, porque en sus casas se leía. Y entonces yo planteé empezar con un club de lectura y recibí muchísimas solicitudes, todos querían participar. Entonces yo, un poco incauta, pues decidí organizar el club de lectura e iba haciéndoles caso a todas sus sugerencias. Contaba con la colaboración del Departamento de Ciencias Naturales en pleno, que todos quisieron participar en esta actividad, pero que ellos querían leer novela científica. Yo dije, vale, pues una sección de novela científica. Pero luego otros niños querían leer novela de misterio, entonces yo dije, una segunda sección de novela de misterio. Y luego otros querían novela fantástica, que en todo grupo de adolescentes siempre hay gente que está por las nubes, un poco de la fantasía. Un cuarto grupo aún quería leer novelas de temática adolescente. Y por último, un quinto grupo que quería leer cómics. Y yo, bueno, incauta de mí, hice 5 secciones simultáneas de clubs de lectura. No lo hagáis, ¿vale? Porque además eran cada 15 días. Yo leía en paralelo 5 libros y creí que me iba a dar casi un síncope, ¿no? Pero bueno, lo fuimos haciendo hasta que ya nos dividíamos en estas secciones. Hicimos además un blog en el que uno de los más, mi compañero Emilio, que es un gran experto en cómic, hacía una colaboración de grandes personajes del cómic, ¿no? Bueno, de este club de cómic ha derivado hoy el club de manga, ¿no? Bueno, total, que yo ya un día ya dije que por favor, que por qué no nos unificábamos. Y dije, bueno, pues en el curso podemos hacer un poquito de todo, vamos mezclando la fantasía, la ciencia ficción, el misterio, el realismo, y dejamos siempre el cómic para final de curso, que ya estamos todos un poquito cansados, y bueno, y así fuimos trabajando, ¿no? Hasta que de repente, otra vez, nos picó el virus de la especialización, y dijimos que queríamos elegir, y lo llamamos ejes temáticos, que viene a ser el concepto de itinerario lector de toda la vida. Y bueno, pues esto pasó hace tres cursos, que estábamos participando en un proyecto de formación en centros auspiciado por nuestro CEFORE, se llamaba el proyecto de Misterio No Sofía. Entonces, bueno, ya nos marcó ese eje temático y entonces empezamos a leer libros de misterio, pero se trabajó desde otras materias el tema del misterio, ¿no? Hicimos una exposición en la biblioteca aquí, el canon de las mejores novelas de misterio, hicimos un tríptico, bueno. Y bueno, lo que leímos fue, pues decidimos
escoger Cartas de invierno, de Agustín Fernández Paz, que no tengo que decir todo lo que ha aportado a nuestra literatura, y además fue involuntariamente un homenaje al gran autor porque fue justo en el curso que luego fallecería. Pasamos a Sete Cabeiras, de Elena Gallego, y luego yo siempre trato de mezclar lo más actual con los clásicos. Entonces empezamos con Un cadáver en la biblioteca, de Agatha Christie, seguimos con otro clásico, El perro de los Baskerville, de Arthur Conan Doyle, y este clásico esta vez nos trajo a un moderno, porque sabéis que el curioso incidente del perro a medianoche de Mark Haddon está inspirado en uno de los casos de Sherlock Holmes, el del Lucero de Plata. Y luego, por supuesto, la novela fundacional del género, que es Los crímenes de la calle Morgue, de Edgar Allan Poe. También aprovechamos que venía Eleazar Cansino a un centro de la comarca para leer El misterio Velázquez, y luego acabamos con nuestro cómic, Adèle Blanc-Sec, de Jacques Tardy. Bueno, entonces ya vimos que este era, por fin, nos había costado un tiempo, pero esta era la fórmula que nos iba a funcionar. Íbamos a mezclar subgéneros en un eje temático. Bien, al curso siguiente, siempre contando con el parecer de nuestros alumnos, queríamos la novela fantástica. Vale, pues entonces también trabajamos, pues empezamos con Dragal, de Elena Gallego, y siempre, la verdad que la novela fantástica siempre va por sagas, entonces yo soy partidaria de empezar con el primer volumen de la saga y luego ya ellos van leyendo el resto. Esta cuenta con 4 volúmenes. Pero luego hay que ir mezclando los clásicos, entonces La historia interminable, de Michael Ende. Luego Cornelia Funke, que ya os contaré que es una de mis autoras favoritas. Bueno, pues leímos Reckless, que también tiene su propia saga. Luego leímos Oclanda Loba, de Maite Carranza. Y luego, bueno, Harry Potter, que es como, bueno, la Biblia para los del itinerario fantástico. Resulta que Jack Thorpe publicaba una obra teatral sobre el personaje de J.K. Rowling, Harry Potter, el legado maldito, y lo elegimos, pero la verdad que no os lo recomiendo. A veces la novedad no es garantía de calidad, la verdad que nos decepciona un poquito. Luego leímos una selección de relatos fantásticos de Poe, porque siempre hay que volver a los clásicos. Cuando ya nos tocaba elegir el cómic, resulta que nuestros alumnos dijeron que ya estaban un poco cansados de la fantasía, cosa extraña, y que querían leer Wonder, de R.J. Palacios, que trata de la temática del bullying y que está muy de moda con la película. Entonces, bueno, pues hay que atender a los gustos de los niños y bueno, pues elegimos ese, que no pinta mucho aquí en la fantasía. También trabajamos desde distintas áreas, lo que es la fantasía, cuáles son los límites entre la fantasía, la ciencia ficción, el terror. Vale, hicimos en colaboración con otros departamentos, lengua castellana, ciencias naturales, que ya os digo que son muy activos, y educación plástica, una excursión a las Fragas de Leume, y entonces allí tenían que dibujar un personaje que habitara en esas fragas. Y luego tenían que redactar un relato protagonizado por su personaje. Entonces hicimos unos concursos, que aquí está el premio, bueno, esta es Socas, nuestra mascota, en el bosque, bueno. Bien, y también hicimos la consabida exposición de novelas fantásticas. Pero bueno, yo la verdad que estaba un poco cansada de tanto volar por los mundos de la fantasía, y entonces me vino estupendamente la llegada de Eva Loureiro, fue una profesora de Geografía e Historia, que el primer día, sin yo decir nada, ya dijo que quería colaborar con la biblioteca, y entonces yo dije, Geografía e Historia, venga, vamos a hacer un itinerario de novela histórica, que es lo que decía Chelo. Y esto nos ofrecía la oportunidad de alternar subgéneros, alternar lenguas y además viajar en el tiempo, ¿no? Y yo comenzábamos a intuir que podía tener muchos contenidos curriculares útiles, y vaya si los tuvo, porque bueno, pues a la hora de seleccionar los textos, nosotros siempre seleccionamos los textos al principio de curso, uno por cada mes, aunque siempre está abierto a cambios, ¿no? Se hizo patente que un itinerario de novela histórica debía seguir más que nunca un eje diacrónico, y entonces comenzamos a elegir, bueno, pues la prehistoria. ¿Qué novelas hay sobre la prehistoria? Bueno, pues todos conocíamos la saga de Jan Hauel, El clan del oso cavernario, pero quizá iba a ser un poquito fuerte para nuestros lectores adolescentes, que luego no fue así, porque algunos ya lo conocían. Pero bueno, Eva recordó que Álvaro Bermejo había escrito una miniserie de 2 volúmenes inspirada en la saga de Hauel, que se llama El clan de Atapuerca. Y entonces este fue nuestro primer título, El clan de Atapuerca. Y La maldición del hombre Howard. Y resulta que nosotros siempre funcionamos igual. Cada presentación la hacen 2 voluntarios que la cuentan a los demás y moderan
la charla. Entonces, bueno, a Eva se le ocurrió bajar del departamento de Historia unas réplicas de objetos prehistóricos. Pues tenía unas hachas, unas hoces. Y entonces aquí están los alumnos con el material y entonces disfrutaron, aprendieron visualizando la época, pero ya estaba la semilla sembrada. Cada sesión se podía potenciar didácticamente con una exposición de objetos, de herramientas, de libros y alguno se nos ocurrió, ¿y por qué no de disfraces? Entonces, claro, así, en la siguiente convocatoria dijimos, el que quiera puede venir disfrazado de legionario romano, de dama castresa, de emperador, etcétera, ¿no? Y así lo hicieron. Bueno, para ilustrar la Roma clásica, podíamos haber elegido muchos libros, pero nos decidimos por uno reciente de una autora de calidad que nos ofrecía garantía, como Espido Freire, y El chico de la flecha, que estaba muy bien y funcionó muy bien. Eva lo completó con una presentación sobre Emérita Augusta, que a los alumnos de segundo de la ESO les vino genial para repasar contenidos, y este fue nuestro segundo hito en el viaje por la historia. Nos tocaba la Edad Media. Entonces también vinieron disfrazados y decidimos convertir la biblioteca en una especie de mercadillo. Nos ayudó mucho el Departamento de Historia, que tiene un museo etnográfico, empezado por Guillermo Llorca, y tiene un montón de objetos, de telar, tiene arados, tiene herramientas, tiene de todo. Y, bueno, una maqueta de una catedral gótica, de una catedral románica. Entonces, bueno, fue una exposición etnográfica en toda regla. Bien, luego pasábamos, bueno, y la novela, pues claro, César Mallorquín también ya lo conocíamos todos y funcionó muy bien. Entonces nos tocaba la aventura americana y yo pensé que teníamos que aprovecharnos de un autor de calidad, porque ya os diré que para mí lo fundamental es que los libros sean buenos, y aprovechamos El oro de los sueños. Entonces vamos variando, ya nos habíamos cansado de disfrazarnos, entonces hicimos un calendario maya y una caza del tesoro por equipos, y el premio no podía ser otro que unas monedas de oro de chocolate, claro, el delicioso producto que los españoles importamos a Europa desde América. No podíamos olvidar la historia local de Galicia, nos acercamos a ella con O frío azul, de Ramón Caride, que transcurre en la Galicia del siglo XVI, nos conduce por el monasterio de Oseira, podemos relacionarlo con contenidos de otras áreas, habla de leyendas de mujeres que se convierten en corzos, podemos relacionarlo con Becker, habla de la existencia de judíos escondidos de la Inquisición, etc. La sesión se amenizó con un pasapalabra sobre el argumento y los personajes del libro leído. Para viajar a la ilustración, también os nenos da variola, como mi compañera, bueno, pues era actual y tenía contenidos de ciencias naturales, ¿no? Nos habla de la expedición médica de la vacuna de 1803, y bueno, pues los voluntarios nos hicieron la presentación y hablamos de la serie que hubo sobre esa expedición e introducimos un juego de Kahoot para amenizarlo. Y luego, para el amplio y variopinto, bueno, el siglo no es que sea amplio, los siglos son todos iguales, pero para el siglo XX, que es muy variado, bueno, elegimos Tristes armas, de Marina Mayoral, y aún tuvimos la sesión este martes que trata sobre la guerra civil y los llamados niños de la guerra. Completamos con un documental sobre algunos supervivientes de estos niños de la URSS. Y esto fue nuestro itinerario de novela histórica. Entonces, bueno, pues veis aquí es la exposición de objetos. Avaliando lo que habíamos hecho, evaluando lo que habíamos hecho, vemos que por un lado tenemos un gran enriquecimiento curricular, no solo en la materia, obviamente, de geografía e historia, sino en las lenguas, en latín, cuando estamos en Roma, en música, en plástica, en economía, en ciencias naturales, religión, y un enriquecimiento metodológico evidente, porque ayudamos a los chicos a acercarse a la historia de una forma lúdica. Entonces, para el año que viene, yo creo que vamos a aprovechar el tirón de la temática histórica. Todavía no estoy preparada para seguir con la fantasía, y entonces vamos a... Bueno, esto es como difundimos nuestra labor, Socas Recomenda, los tres blogs que tenemos, las redes sociales, Twitter e Instagram. Bueno, para el curso que viene creo que vamos a focalizar en una época concreta. Estamos dudando entre dos del siglo XX, a lo mejor el Holocausto, que bueno, es muy duro, pero tiene muchos diarios, mucho material, o si no, la Guerra Civil Española, porque bueno, se va a cumplir la efeméride del 80 aniversario de su finalización. Bueno, podía ser eso. Y bueno, yo después de mucho pensar, ya digo que no tengo ninguna fórmula mágica, pero yo tengo 5 pasos. Mi compañera Ana Seco siempre todo lo resume en 5 pasos. El Alfin en 5 pasos. Bueno, pues los 5 pasos.
Considero que primero los libros tienen que ser de calidad. Segundo, tienen que ser entretenidos, no tienen que ser unos festiños, ¿no? Tienen que estar disponibles en el mercado, en otros centros. Cuarto, por supuesto, tenemos que mezclar gallego y castellano. Y luego, tienen que ser un camino para acercarnos a los grandes clásicos. Yo soy profesora de literatura y me parece que gracias a Harry Potter hay que ir a Poe, con los Juegos del Hambre hay que ir a Un Mundo Feliz, a través de Crepúsculo hay que llegar a Drácula y de los superhéroes hay que llegar a la Ilíada. Y, bueno, pues para terminar, quería decir otra cita de Cornelia Funke que me encanta, este libro que habla de libros, ¿vale? Quería leeros la cita porque si somos capaces de servir de mediadores entre los libros y nuestros alumnos habremos conseguido lo principal, pero a veces no nos demos mucha importancia porque los libros están ahí y ejercen su magnetismo sin que nosotros nos empeñemos. Los propios libros les lanzarán el reto y ojalá que como Meggie, la protagonista de Corazón de Tinta, se atrevan a aceptar el reto que desde las páginas de tantas obras les lanzan cada día. Dice, por un instante Meggie estuvo tentada de rechazarla. Le habría encantado dejar boquiabierta a Elinor castigando a sus valiosos libros con el desprecio. Pero no fue capaz. Su curiosidad era demasiado poderosa. Casi le parecía escuchar los cuchicheos de los libros por la puerta entreabierta. Le prometían 1000 historias desconocidas, 1000 puertas hacia miles de mundos inéditos. La tentación fue mayor que el orgullo de Meggie. Acepto. Muchas gracias. Moitas grazas, Pilar. A verdade é que creo que todos agradecemos moito iso de que nos lean, non? Estamos sempre facendo de mediadores e que outros mediadores nos lean citas, nos lean poemas ou lles lean, como é o caso de Xulio, que anda aí metido nun proxecto, non sei se nos vai contar algo diso, de literatura terapia, pois sempre nos ven ben. Igual nos fai falta unha terapia preventiva. Grazas. Bo día. Bueno, antes de nada, agradecer o convite. E, bueno, é un honor para min estar aquí en presencia de tantísimo caudal humano. E, por outro lado, é un reto, porque digo eu que vou aportar, cando eu abrallo, escoitando, lendo en bibliotecas escolares os proxectos tan suxerentes que se fan. Pero, bueno, estando ahora no estado actual, non xubilado, senón xubiloso, e, bueno, e do día de estar aquí movéndose, bueno, de unha oportunidade a poder reflexionar. Eu creo que vou ir por un lugar máis ou menos distinto, porque, claro, non vou aportar tanto que se fixo este último ano, senón, bueno, supoño que o peitear xa canas e xa estar pasando ITVs neste momento, xa entendo que estar chequeando un pouco o corpo debe ter medo de que se escape. Entón, o que fixen foi unha reflexión do que eu creo que funciona. Supoño que direi algunhas cousas que deben chocar, depois se queredes preguntades, ou senón, perdonadesno, porque o mellor xa empezo a chochear un pouco. Bueno, pois vamos ver, claro, eu vexo que dá sensación de que algo tan sinxelo como parece que é concordar un libro e logo despois chegar e falar del, cando me puxen a reflexionar, vexo de que ten un proceso tan enorme, non? Procesos que entran en cuestións de carácter cognitivo, conductual, persoal, en fin, de todo tipo. E eu, bueno, intentarei ver de que aquí quede reflexado. Antes de nada, fago un pequeno xogo de prolexi, e anticipo casi ao final. Eu creo que todo descansa, desde o meu punto de vista, descansa fundamentalmente no mediador. Este é un pouco a conclusión que chega. No mediador, a persona que coordina, bueno, e tratarei de explicarlo. E a experiencia, a mí mo di ahora o que comentaba Chelo, esta oportunidade que teño de estar aquí en un proxecto de investigación e que estou, bueno, pues paseando un pouco, facendo tour por Galicia, en algúns centros que se fixo un extracto de unha estratificación para ver que impacto teñen os clubs de lectura. E o primeiro que refrenda todo o traballo é o arroubo como todas as persoas que nos
pulsamos a súa opinión, que se fan grupos de discusión, o arrobo co que miran e co que valoran a persoa que os leva. De verdad, a autoridade está aí. Entón, e anticipo algo, e volvo a facer outra vez unha anticipación. A min dá má sensación de que non son tantas lecturas. Home, as lecturas si son de calidad millor, por suposto, e onde estamos todos de acordo mellor, pero moitas veces funcionan cousas que non son tan así. Eu creo que teríamos que recordar un pouco o que nos comentou ano pasado César Mallorquí, de defensa da mala literatura. Bueno, en fin, ahora entrarei en materia e iremos vendo. Vou empezar por isto. Para valorar o mediador. Supoño que con todo que coñecedes esta lenda amerindia, eu creo que saía nun libro que nos agasallaron aquí de Agustín Fernández Paz, que é moi interesante, non? O Deus das cousas pequenas. Só o pequeno colibrí puñas en movimento, indo buscar algunhas gotas co seu peteiro para guindalas ao lume. Despois dun momento, o tucán, amolado por esta excitación sen sentido, díxolle: colibrí, estás tolo? Crees que con esas gotas de auga apagarás o lume? E o colibrí respondeulle: non, pero fago a miña parte. Ese é o mediador. Eu creo que non hai que conseguir que tratar de lograr grandísimas cousas, senón pouquiño a pouco. Isto tamén é interesante, non creernos donos da verdad. José Manuel Caballero Bonal, que dice isto: o que non ten dúbida, o que está certo de todo, é o máis semellante que hai un imbécil. Eu vexo máis. E ora vou pasar a outra cita, a última, para ver de que eu creo que nos clubs de lectura ten que haber unha loita contra o pensamento único, ten que haber un valor, dar en valor todo. Entón, vou coller unha cita de Zweig, que é un dos grandes da cultura centroeuropea e que ten importancia. Fixen algúns arranxos, porque a cita era máis completa, todos os puntos suspensivos veñen dicindo. Mirade o que comentaba nesta obra, El mundo de ayer. Son un lector impaciente, temperamental. 9 de cada 10 libros que caen nas miñas mans atopos cheos de descripcións, diálogos, personaxes innecesarios. Mesmo nas máis famosas obras maestras dos clásicos, moitas veces propuxen aos editores o ousado proxecto de publicar un día toda a literatura universal, con cortes drásticos de pasaxes superfluas concretas. Entón, todas esas obras que sen dúbida poseen un contido intemporal poderían volver a infundir vida a nosa época. Bueno, xa vedes por onde transito nesa dúbida. Bueno, o principio, desde o meu punto de vista, eu creo que hai que conformar o club de lectura, hai que marcar unha serie de pautas, e creo que das primeiras reunións é como sale logo despois o final eficiente. Hai que ir decidindo, toma de decisións vitais. Número de participantes, é importante ver que non pasen dun número, un ou varios clubs. Isto leva a outra cousa, a ter compañeros de viaxe, porque un só moitas veces non se pode, porque se ten que facer no mesmo horario. É importantísimo tratar de coordinar, porque certamente, e estas experiencias sí que se están vendo. Moitas veces chegamos e damos unha clase. Se se dá unha clase, difícil é que poda funcionar un club de lectura moitas veces. É importante que isto non o perdamos de vista. Ver o tempo, os recreos, as persoas que se anotan, os rapaces que se anotan, normalmente están cargados, están cheos de compromiso vital e están en mil cousas. Entón, hai que buscar tempos, claro, tempos de lecer, tempos de ocio, intermedios, os espazos importantes, do meu punto de vista, que non sea, a poder ser que non sea aula, a poder ser para que, que cambien un pouquinho as tornas. Isto é fundamental, facerlle romper as ideas aos rapaces dos prexuizos, marcas de idade. É certo que se categorizan os libros e nos axudan, pero para rapaces é tremendo. Poñen a partir dos 12 anos e un rapaz de 15 cree que xa non é para él. Entón, hai que romper ese tipo de prexuizo. Bueno, vou rápido porque como que eran moitas veces así non tenes. Outro detalle que creo que funciona moitísimo, os valores moi explícitos. Cando os libros se sabe moi claro a onde van chegar, os rapaces rexeitan, sobre todo se teñen, este é o meu punto de vista, non? O sea, se eles saben perfectamente a onde se quere chegar dunha maneira moi clara, que non se lle fai encuberto, que non se lle pon un pouco agachado, pois eu supoño que se poñen algo en desacordo.
o dos xéneros importantísimo de facerlle ver de que teñan apertura e sobre todo, bueno, despois de escoitar a Carlos felicito que creo que ese valor na poesía creo que nos asusta un pouco nos clubs de lectura moitas veces non traballar poesía porque creemos que, bueno, que reuníndonos unha vez cada 3 semanas, cada mes que non podemos traballalo, creo que é unha necesidade porque, bueno, afonda no máis importante, non? E este outro punto, a tentación de falar, os que coordinamos, os mediadores, a veces falamos demais, creo que temos que intentar buscar de falar menos, non? De deixar que sean eles os protagonistas. Paso ao seguinte punto, as claves do mediador. Para que un mediador funcione, ten que ganarse prestixio. Claro, todo isto é de perogrullo, claro, é dicir, pero é importante, se non se ten, non se funciona. Ter prestixio, ser un referente, ser apreciado, ser empático, ser esperado, o sea, que non sea unha que vexan como un trafego malzado, que se espere que chegues e que non moleste, que non magoe. Atinado, hai que non fallar, hai que escoller sabendo seguro que se debe que vai a funcionar o que se lle propón. Paso outro apartado, as estrategias. Ilusionar, incardinar, meter a todos, crear foros de debate, relaxar o ambiente. Ten que ser diverso e común. Bueno, eso creo que estamos todos de acordo de que se en algún sitio se fan sociedades plurais en os clubs de lectura, donde realmente caben absolutamente todas as medidas. Moitísimas veces son os propios rapaces onde buscan cobillo, non? E onde estar diverso e común, sorpresivo, hai que sorprender sempre, é facilitador. Vou rápido, despois, porque creo que o tempo non se... transversal, perdón. É transversal. Coller toda a franxa. Os nosos medios que temos ao alcance. Supoño que escoitando as experiencias previas, quen é mediador é bibliotecaria a maioría das veces ou está metido no mundo dos institutos a tope. Supoño que isto hai que estar de garda continuamente. Non é só nos momentos, hai que estar de garda continuamente. Hai que amosar interés. Moitas veces veñen con cousas, baladíes, cousas menores. Hai que darlle importancia a todo. Esta é a miña idea. Hai que valorar todas as propostas. Temos que ter sempre a man contrapartidas, valorar o deles, pero ao mesmo tempo un pouco que decía a compañeira, hai que chegar o da calidade, non? Entonces hai que ter isto previsto. Creo que é importantísimo compaxinar linguaxes, que se vexa cine e literatura, creo que é un compendio maravilloso. Saber ata onde debemos contar, non? Sin desvelar todo, pero creo que é importante crear esa motivación, non? Para que eles queran ler o que se lle propón. Este é un elemento que eu utilicei e sempre me funcionou, que é o alumnado centinela, que son, propostas que van chegando, libros que tú vas lendo, remata o curso e a un grupo de alumnos lle comentas que tú crees que hai uns libros que poden funcionar, pero, eu son unha persona moi maior e o mellor, pois eso pode non entender. Entonces, pídolle que eles lean e que logo despois que sean eles os que presenten. Eso é funcionar ben. Isto que lle chamo eu alumnado centinela. Asumindo riscos. Supoño que creo que despois se vai falar dunha novela que eu tamén vou marcar, que nada, é máis obras, non? En fin, tantas obras, hai que asumir riscos. Creo que ese lugar de confort dos rapaces, os lectores non o queren, queren que se trastoquen. Normalmente hai que, que dudemos de se o mellor a lectura é adecuada ou non. Creo que temos que poñelos en contacto con obras que non rematen a lectura, que siga abrindo un debate. Logo despois nos clubs de lectura sí que funciona. Evitar a novela de tese ven sendo un pouco a idea de que tiñamos antes, que non vexan que o valor está demasiado claro, hai que facelo encuberto. Rompendo estereotipos, en fin, non teño nada que decir. Este outro dos puntos, escoller libros acorde ao nivel. Moitísimas veces temos idea de meter canto antes libros de gran calidade, pero Fahrenheit 451, damos nos primeiros anos de eso,
un erro. Nós temos unha experiencia moi concreta de ler o mismo libro nos primeiros anos e logo despois en bacharelato, e en bacharelato foi fantástico. No primeiro momento perdeuse. Isto é clave en función de calarnos, de saber calarnos, permitir o máximo actorado dos componentes. Son eles os grandes actores. Isto é importantísimo, ter preparado unha batería de propostas para evitar silencios. Nos temos que ser intelixentes, non queda máis remedio. Temos que prever de que forma o debate non desaparece. Temos que nos ter esa batería de propostas sempre. Invertir papéis, falar menos e suxerir máis, crear necesidade de coordinación. Isto, creo que Carlos xa o dixo antes tamén, ler en voz alta co maior sentimento posible. Si realmente hai que chegar e perder un pouco esa vergoña que nos pode dar. En fin, estou temblando ahora un pouco, tendo a edad que teño e despois de levar, pero bueno, hai que facelo, non? Isto é un punto importante. Bueno, isto debe ser un pouco raro. Introducir as fases do dono debate. Vamos a ver, explico mínimamente. Unha persona chega cunha creencia, unha idea, a un debate. En principio ten que negar outra proposta que se lle fai. E incluso tense que cabrear un pouco para tratar de defender. Pero cando xa empeza a existir, empezan a aparecer cousas novas, teñen que empezar a negociar ese punto, non? E o seguinte punto débese deprimir porque dice, concho, perdín algo que tiña e agora resulta que tal, hasta que despois acepta. Bueno, en fin, as fases do do, que a min parece que no debate soen funcionar ben. Isto xa non falo, defender a mala literatura, non sei se lembrades o ano pasado, cando César Mallorquí entrou con aquel libro que decía que non valía absolutamente nada, pero que fora o alicerce para ser el escritor. E decía tamén que detrás dunha persoa lectora, inda que sea de literatura menor, pode chegar unha persona de literatura maior, o que non lee, non. En fin, estou aí tamén. Este punto da hipótese do mal, que é un principio sociolóxico que a mí me parece moi importante, non hai verdades absolutas, en absoluto, e todo o que bo tamén é malo. Hai unha liña que é moi difusa, está moi pegadiña, e entonces creo que é importante convivir con esos elementos, que todo o que pode parecer magnífico pode non ser tan magnífico, pero este é o debate, este é o punto. Bueno, xa viches o que decían de antemano, que eu propuña cousas, logo despois levadesme a contraria. Isto é fundamental, dar unha dimensión social ao grupo. De feito, creo que o facemos todos, pero os rapaces participan na Semana do Libro, no Día da Poesía, van ler a xente da terceira idade, fanse apadriñamento lectores, faise todo tipo. Isto é fundamental. A participación no centro, que decía antes, por esos seus momentos de lecer hai que intentar, na medida do posible, respetarlos, porque van a estar metidos no noso centro, pois, en fin, estaban metidos no teatro, estaban metidos en Mulleres para a Historia, que é un clásico noso, unha serie, estaban metidos en todos, no xornal, en fin. Facer roteiros literarios, isto fundamental, propiciando a escrita deles e, sobre todo, na participación social, visibilizar as súas producións. É maravilloso escoitar os rapaces lendo as súas propias producións, porque son entrañables, salen da entraña, e cando salen da entraña se leen co acento, se leen coa pausa, e se leen coa énfase que é necesaria. É fundamental, desde o meu punto de vista, manter foros cibernautas. E isto, bueno, este é un punto, este debe ser de efecto mío. Crear unha rede clientelar máis alá do club. Este ano xa non o teño, pero antes eu tiña clientes en todos os estamentos, entre os rapaces, entre os profesores, entre o persoal administrativo, entre as persoas de limpeza, entre pais. Claro, isto creo que tamén é un punto fundamental. Se tú fas eso, pasas a ser un referente, tes un certo prestixio, cando erras menos. Porque se tú tes eso diante deles, cando tú fas unha proposta que tú mesmo te reparas despois que non foi o correcto, eles o ven con unha dimensión moito máis leve e critican máis lenemente. Bueno, as temáticas polas que se deben transitar, non vou falar, amor, despois podes decir algunhas máis, vida, medo, distopías, dor, contidos sociais, aventura, morte, verosimilitude, futuro, a
aprendizaxe, libros para acomodarse ao mundo, e xa está. E ora, o único que fago lecturas recomendadas. Todo isto, falando da transversalidade, falando de moitas cousas, os lectores poden variar. O que eu poño aquí a partir dos 12 anos quere decir que desde o meu punto de vista, hai un intervalo onde mellor encaixa, pero hai libros que perfectamente poden estar máis arriba, depende un pouco da experiencia propia. E fago, bueno, paso as imaxes, fixe unha cousa mal. Se queredes que se fale de algún en concreto, estes son as miñas propostas. Caixina dos Rancores, A Granxa dos Animais, A miña planta laranxa lima, As cartas de inverno na doble versión, da de Antonio Seijas e O corazón de Xúpiter, A escarlatina cociñera defunta, Jules Verne e a vida secreta das mulleres planta, A neta do señor Lin, A evolución de Calpurnia Tei, este libro, A fórmula preferida del profesor, que é un libro maravilloso, La lección de August, que xa se mencionou, este de John Boyne, que é recente, é un libro moi interesante. Paso ás de 14 anos, Cabeza de Medusa, vou máis lento, pasándose. Sí. Sí. Bueno, un cando está aquí quere terminar canto antes, entonces tira rápido. Que vai estar todos os materiais colgados, vale? Quero decir que podedes mirar con calma. Este libro que publicou Jordi Sierre Fabra, publicou antes en galego, me parece moi interesante, un libro moi interesante sobre o mundo en China, Fahrenheit, este que xa se comentou, Maquinaria, Cartas de amor, este libro é unha xoia, Mi verdadeira historia, libro fantástico, pequeniño, 100 páxinas, este libro é impresionante, este libro moi curioso, moi parecido, se vichedes a película La Ola, moi parecido, é unha proposta moi interesante que vale a pena. Pode existir un cuarto Reich, é un libro de debate fantástico, é un libro moi bonito, Coleccionista de lágrimas. Este me encanta, a mí, Soldados no lloran, sobre a vida dos sobriños de Virginia Woolf, un libro moi bonito. Este é fantástico, este libro de Taibo, de persona normal. Unha persoa que lle fallecen os pais e queda o recado dun tío un pouquiño extravagante, falan da educación sentimental, de como un se vai criando con lecturas e como vai creando. Fantástico, un libro fantástico. Este, que ven sendo parecido o Visión Centeo, un libro que pretende facer isto, unha visión fantástica. Este moi divertido, un libro que moi divertido. El hombre que se foi a Marte porque quería estar solo. A soidade que despois en distancia colabora para resolver grandísimos problemas. En fin, a maneira de elevar o do. E este é un libro duro, baseado en feitos reais, un libro duro, pero moi interesante para levar un debate. E agora, a partir dos 16, Illa do Tesouro en galego, cousas maravillas.
En fin, a min personalmente pareceme un pouquiño blando o final, pero bueno, me parece que é interesante, non? Clásico. A min personalmente gusta moito. Pareceme maravilloso, de Xavier Quiroga, sobre o Alzheimer, a belleza e tal. Está aí, podría estar ao mellor a partir dos 14. A mí penso que é onde se saca máis produto. Este libro, porque tuve a sorte de coñecelo persoalmente, e linlle a última obra de Duarte, me parece unha obra maravillosa. Digo, libro de poesía maravilloso. Este é un libro que eu penso que intentaron acalalo canto puideron, non sei se o controlades, Asesinatos SL de London. Bueno, a tese, digo solo a tese. Si hai lugares onde hai pena de morte e uns xuíces poden condear, porque non pode haber unha sociedade do crimen que fai algo parecido. É un libro para debatir. Este é un libro maravilloso, divertido, pero bueno, que mete aí unha tristeza, pero é moi divertido o libro. En fin, unha necesidade vital. Este soberbio, esta distopía de Kenzaburo é un libro tremendo para os clubs de lectura, é un libro maravilloso. É unha pena porque verteron Balada do Café Tristo galego, pero este está sin traducir, tiña que ter vertido, porque este é unha, para mí, adiántase 20 anos a marcha, por exemplo, entre outras cousas, entre outros valores, a marcha que se fai sobre a de Selma, de Martin Luther King, xa 20 anos antes, esta Carson McCullers xa falaba desto. E remato con este libro de novela gráfica, Contrato con Dios, que me parece que tal. E ata aquí a miña actuación. Moitísimas grazas. Espero que me disculpedes que non interrompera, pero non funquen. Algunha pregunta? Seguro que moitas. Estará no xantar? Sí. A ver se alguén os tres poden explicar como organizar as sesións dos clubs, como fan cada un, semanal, mensual, quincenal, por libro. Por exemplo, na escola depende do club. Os clubs nos que se lee unha novela durante todo o ano, pois dividen os capítulos da novela. Entón, se é moi longa, van de 3 en 3, se é unha novela cortiña, van a un capítulo por sesión. Por exemplo, portugués, este ano, unha sesión ao mes. Inglés, 2 sesións por cada libro. Francés, unha sesión por cada capítulo. Depende un pouquiño, aquí se organiza alemán, que tamén ten complexidade a lectura, porque é alumnado que está estudando, claro. 2 libros e dividiron o primeiro en 4 sesións e o segundo en 3. Entón, un pouquiño en función do que é a novela. Galego, unha sesión por libro, e se pode ser con presencia do autor ou da autora. En nuestro caso es una sesión al mes. Quedamos a comer con los niños en la biblioteca, que eso es parte del encanto, que conviven. Y luego cada libro se le adjudica a 2 voluntarios y ellos hacen la presentación, la moderación, lo organizan todo ellos. Y nosotros, bueno, pues colaboramos. Y eso hacemos. Y en manga también lo mismo.
Y en adultos también lo mismo, solo que esta vez es fuera del horario escolar, a las 6:15. Sí, non facemos unha vez ao mes, tamén no horario intermedio, cando na hora da comida, si intentamos ver de que sea un momento tamén de sociabilidade. A miña idea particular, si podo, trato de buscar libros que podan vir leídos completos. Tuve sempre dificultad, é unha cuestión persoal. Tuve dificultad para tratar 100 páxinas dun libro. O sea, penso que en todo caso que se debe buscar. De todos os xeitos, o que sí, un elemento que me parece clave, que antes non o dixen, é que todos os rapaces lean ou non lean o libro son invitados, que creo que é clave. Digo polo mesmo, eu hoxe podo asistir a unha conferencia, eu non sei nada do que me van falar, e eu salo con ideas, e salo con cousas. No libro pasa exactamente o mesmo. E entonces, bueno, esas son as dúas ideas, non? Intentar, na medida posible, que sea un libro completo, e iso facémoslo unha vez ao mes. Algunha máis de un minuto? Que lle recomendamos nos clubes de lectura ler son tristes, acaban mal, son moi tristes. Entón, eu intento buscar e pregunto aos libreiros e tal, entón con que recomendeis un par, 2 ou 3 que sean, pero é que nos libros tristes a veces hai cousas divertidas, amenas, iso a vida é así, mezclamos o tal, pero eles non, queren algo divertido e interesante, se pode ser de calidade, me dá igual clásico que moderno, un par de recomendacións me chega, e moitas gracias. A ver, por ejemplo, en mi familia hay otros animales, yo no podía parar de la risa y, bueno, conseguí más lectores un día que estaba vigilando un examen, bueno, no debía haberlo hecho así, pero bueno, estaba leyendo mientras vigilaba el examen y lloraba de la risa que diciendo, leed este libro, todos quieren leerlo. Gerald Darrell y, por ejemplo, Roald Dahl, es otro que nunca falla y es genial. Sinto ter que cortar, pero temos máis artistas invitados. Entón, en palabras de Carlos Negro, a seguir dándolle a zoca. Moitas grazas.